Soledad, eres actriz, contacontos, fotógrafa. Por onde empezo? Por onde empezamos? A ver, para mí son as tres cosas, non? O que pasa que, en todo caso, se eu teño que elixir, elixo polo orden en que esas cousas chegaron na miña vida. En primeiro lugar a actriz, despois a contaconto e finalmente a fotógrafa. Pero conviven as tres. Perfectamente. Sí, bueno, que máis que non queda máis remedio, non? Ten que convivir. O primeiro que chega a túa vida é a interpretación. De que maneira chega? A través do radioteatro. É unha cousa que moitas veces cando eu fago as historias deso, a xente casi nin lembra nos tempos en que ti estabas toda a familia ali ao redor da radio, escoitando. O primeiro personaxe que fixen eu fora unha nena que a raptaba o lobisome. O mítico home este de que 7 homes nunha familia, o sétimo, os venres de lúa chea, pois transformase en lobisome, non? Era un personaxe pequeniño, pero que esas cousas que quedan así que o público aceptoulo moi ben, e quedei. E agora as mulleres forman parte da túa vida interpretativa, últimamente, sobre todo, non? Como Sí, a ver, a protagonistas. mí a temática da muller é unha cousa que me atrae moitísimo, non? Ademais de que estou todo o día rodeada de mulleres e que, ademais, gran parte da miña vida paseina entre mulleres, a miña boa, a miña nai, a miña irmán, as miñas curmáns, teño unha familia moi de mulleres. Para mí a muller é o receptáculo da tradición oral e ademais é a responsable de transmitir esas historias. A mí encántame rodearme de mulleres, escoitar, cociñar, falar, reír, cantar, facer fiadas, todas esas cousas que Beber podemos viño. facer. Beber viño, sí. Que hoxe en día ademais está moi ben, porque hai unos anos que decías que bebías viño e cabrón, unha borracha, non? E hoxe en día ti podes decir que catas é moito máis fashion, non? Como o teu último